Dar prioridade aos peóns no núcleo urbano, mellorando a circulación e a seguridade dos viandantes. Este é o obxectivo que, segundo o alcalde Xosé Ramón Romero, busca esta medida, que xa está a poñer en marcha coa sinalización das principais vías municipais de sentido único no casco urbano. A partir de agora, a velocidade máxima permitida redúcese de 50 a 30 km por hora. Nós o que queremos é darlle prioridade ao peatón e reducir o riesgo en caso de atropello das lesións, porque está comprobado que a partir de 50 km hora a probabilidade de fallecemento é moi alta, e tamén, ao mesmo tempo, a reducción de efecto invernadero, non? É dicir, de gases invernaderos polo tráfico, a maior velocidade, a maior contaminación, non? Esta actuación completarase tamén co pintado de zonas de estacionamento para motos, bicicletas e vehículos de mobilidade persoal. Son unhas actuacións que vamos a levar complementarias tamén cos estacionamentos reservados para bicicletas e máis para vehículos de mobilidade personal, que hasta ahora prácticamente casi non existen en Boiro. Fai un par de semanas empezamos co de motos, e agora nos vindeiros días tamén vamos a ir complementando o pintado en marca vial de 30 en todas as calles do casco urbano, e ao mesmo tempo leválo a compasadas co tema de as zonas reservadas para o estacionamento de bicis e tamén de vehículos de mobilidade personal. Deste xeito, o Executivo local segue a dar pasos definitivos de cara a conseguir unha mobilidade máis sostible e saudable. Neste sentido, atópase tamén a solicitude á Consellería de Infraestructuras de limitar o tránsito de vehículos pesados pola rúa principal. Tamén vimos de presentar fai semanas unha solicitude á Consellería de Infraestructuras a delimitación de vehículos pesados pola C305 no tramo da rúa principal de Boiro, tamén para a maior seguridade dos viandantes que utilizan ese tramo de vía.